A pesar de non estar en contra da actuación, dende Boironovo consideran que as formas nas que se están a desenvolver as obras non son as correctas, de aí que exixan a súa paralización. Denunciar como unha obra tan necesaria como era o acondicionamento da ribeira do río Obreiro non se debe de facer. E non o decimos nós, decía o propio alcalde hai 6 anos. Así non se fan as cousas. E non se fan as cousas porque isto é un atentado ecolóxico, como ben decía o alcalde hai 6 anos, por un caso similar, cando ele estaba na oposición, con unha diferencia. Daquele o goberno que estaba tomou nota e das árbores que tiña marcadas, das 70 árbores que tiña marcadas, só acabou cortando aproximadamente unha dúcia, incluso se chegaron a trasplantar algunhas. Nós dixémoslle ao alcalde, pedimos ao alcalde que tomara exemplo do que el mesmo dicía hai 6 anos e parara con esta desfeita e xestionara ca Xunta outra forma máis ecolóxica, máis respetuosa co medio ambiente de facer as cousas. Para nós esta non é a forma de realizar as obras teñen que facerse como nos países europeos, co respecto absoluto ao medio ambiente e non só desde o punto de vista medioambiental, que o explicou perfectamente Xurxo, sino tamén ca riqueza que supón desde o punto de vista turístico e de calidade de vida dos veciños e veciñas do noso concello, contar cun sendeiro destas características. Terá que aproveitar que agora imagino que el señor Rajoy virá a Pontevedra a facer as rutas nos sendeiros que hai na zona de Ribadumia, que tome exemplo e que aprenda o que hai que facer nun espacio natural como este. Para Boironovo resulta tamén bastante curioso que no momento no que se está a desenvolver esta importante actuación de carácter medioambiental se faga público o anuncio da marcha do edil de Medio Ambiente. E o que sí que lle solicitaría como compañeira da Corporación Municipal é que, que lle dé o último servicio ao pobo de Boiro, pois dando explicacións do acontecido en concreto no río Obreiro e cales foron as medidas que dende a Concellería de Medio Ambiente se fixeron á hora de preservar o valor ecolóxico que ten o río Obreiro e todas as especies autóctonas que ata a semana pasada estaban neste entorno natural tan maravilloso do noso concello.